decisión do Tribunal Superior de investigar a exportador do Partido Popular? Bueno, dende Alternativa Galega de Esquerda, decir que, por suposto, respeto absoluto o traballo do Tribunal Superior, por suposto, respeto absoluto a presunción de inocencia e, en terceiro lugar, sí que, como o que ten que ver con as responsabilidades políticas, entendemos que a señora Prado, que foi voceira do Partido Popular de Galicia por Rexeneración Democrática, debería abandonar a Cámara Parlamentar. Non pode ser que esteamos a falar xustamente dun réxime que está esmorecendo, que está podre, que está corrupto, e que as persoas que están sendo investigadas e que están a piques, non, de dar un paso máis no ámbito procesal, pois que realmente estean nas propias institucións, neste caso na principal de Galicia, como é o caso do Parlamento Galego. Por tanto, AGE sigue dicindo que debe de dimitir. Carlos. Gracias, Pancho. Nada máis. Sí.